Tras meses de movilizacións e unha intensa campaña de recollida de sinaturas, os membros da Plataforma pola Sanidade Pública do Barbanza lograron máis de 3.300 apoios para facer chegar as súas reivindicacións á Consellería de Sanidade. Temos 3.300, que creo que son bastantes para un pobo de 9.000 e pico de habitantes, a ver, descontando os nenos e tal, pero casi todas son do pobo, hai moi pouquiñas firmas de fora. Firmamos todos o que lle pedimos e vamos a entregalas ahora mismo. Este mediodía presentaban as firmas no rexistro do Concello da Pobra, acompañadas un escrito coas súas principais demandas, entre as que destaca a apertura do PAC polas tardes e a cobertura das prazas para reducir as listas de agarda. Aquí na Pobra o que sí estamos notando e onde hai máis queixas é que temos citas para o mes de maio cando estamos en abril. Entendedes? É que chegamos ali e que nos mandan para Ribeira pola tarde, para o PAC de Ribeira, e entón xa temos que ir ao PAC de Ribeira, o PAC de Ribeira está saturado, e entón temos que ir a urgencias ao Barbanza. Ademais desta protesta, a plataforma celebrará unha concentración en Ribeira o próximo luns ás 8 da tarde para exixir melloras na atención primaria.